Pois imos a dar pasos a Bea Lema. Eu reitero, en nome de creo que de todas e todos os que estamos aquí, os parabéns por ese premio que chega debaixo o brazo. Supoño que o premio da crítica, do público, é un dos mellores que se poden recibir, non? Sí, claro. E encima en este festival. Bueno, Bea Lema a coñecedes todas e todos porque foi a autora do cartel de hai, creo recordar, 4 cursos, Xeografías Lectoras. 2020, 2021. Sí. E, bueno, porque tamén colabora en varios dos programas que temos e imparte obradoiros nas bibliotecas, é dicir, que non é unha persoa allea ao mundo da biblioteca escolar. Está aquí porque este ano estamos en modo viñetas, en modo banda deseñada, e, bueno, ela representa a parte da ilustración e a parte do traballo co cómic, non? Como ese Corpo de Cristo, que foi premio Castelao, da Deputación da Coruña, fai uns anos, e que agora recibiu este premio con unha versión, digamos que aumentada e traducida, bueno, ao castelán, ao francés, ao italiano e ao italiano. E o título da súa conferencia, que debe usar con fíos, bueno, é un pouco falarnos de como ela crea coa costura, que é algo que tamén está entrando nos espazos creativos das nosas bibliotecas, e pon ese soporte ao servicio deses temas tan persoais que ela trata nos seus, e sobre todo en ese tema da saúde mental que temos agora tan no foco, verdad? Por diferentes cousas. Entón, bueno, vou a deixala xa para non roubarlle máis tempo. Gracias. Isto, como vai paso aquí? Aquí, vale. Bueno, pois nada, bos días, estou encantada de estar nestas xornadas. A ver, para min a verdade é que desde o ano 2020-2021 veño participando na Biblioteca Creativa facendo obradoiros nos centros, e a verdade é que é gratificante porque ao final o tema do cómic é un traballo como moi solitario e sempre é como refrescante, non? Pois estar cos rapaces e ver como eles traballan e como entenden tamén, bueno, a banda deseñada sempre a min tamén me aportan un montón. Entón, bueno, vou a facer na charla como un percorrido de como cheguei ao que fago hoxe en día, que movemos en torno á ilustración, á banda deseñada, e tamén agora estou adaptando este traballo, el Cuerpo de Cristo, á animación. Entón, vou introducir un pouco que fixen antes do cómic, como o cómic chegou á miña vida, e, bueno, como fun tamén vencellando o mundo textil. Digamos que eu fun unha desas nenas que dende pequena xa debuxaba. Este penso que foi como o meu primeiro cómic, que como, bueno, vou a Coruña, había un Zara por aí por unha esquina, as súas faltas de ortografía, e tamén é curioso para min que tampouco dista tanto do que fago agora, por exemplo, porque segue a ser moi colorista. Pero si o que me pasou que cando na casa plantexei que quería facer algo artístico, pois non era algo que fora unha opción porque, bueno, os meus pais me dicíanme que era algo de que había que facer algo que me dera de comer, non, basicamente. Entón, cando chegou a hora de decidir, a opción que vi a que máis me chamaba a atención foi o deseño industrial, porque tiña esta parte como técnica que se supoñía que me iba a facilitar incorporarme ao mundo laboral, e por outra parte estaba a parte creativa máis vencellada ao deseño. O meu primeiro traballo como deseñadora foi en Sargadelos, estiven ali 3 anos, e ali era un pouco, bueno, o departamento era moi pequeno, entón facía un pouco de todo. Si que era como a tarefa base, era a parte de digitalizar os modelos, porque se estaba a empresa como pasando unha parte máis digital, a facer máis industrializar certos procesos. Eu facía parte de modelado 3D, prototipado, pero tamén había tarefas de deseño, levei tamén a escola de cerámica, entre outras cousas. Cando xa se rematou o meu contrato, con un compañeiro da fábrica, Xoán Torres, decidimos comezar un proxecto que se chamaba Lelé da Cuca, que vencellaba a artesanía co deseño. E fixemos obxetos moi diversos que iban desde coitelos con un mango de resina, bolsos con farrapeiras, tamén fixemos toda esta imaxe que empregaba imaxes antigas, moitas son de Ruth Matilde Anderson,
bueno, nesta época que estivo en Galicia, pero esta parte creativa do proceso, dende pensar en que obxectos queríamos facer, executalos e demais, sí que me gustaba moito porque era pois moi creativo, pero cando aquilo xa estaba había que vendelo, era como, bueno, xa estaba unha esgotada de todo o traballo que supón facer as cousas, como a maiores botarse á rúa a vendelo. E decidín que tampouco quería quedar como con iso. E ratopeime co debuxo. Este reencontro co debuxo deuse porque comecei a ir a feiras de autoedición, as feiras de fanzines, que na Coruña a que hai se chamase Autobam, e ali contactei con outros debuxantes, porque ao final Galicia é un lugar onde xa hai como unha certa tradición, hai referentes en torno á banda deseñada, a animación, e fascinoume como que é un medio que en realidade non precisas moito máis que o teu tempo, as túas ideas e un papel e un lápiz, que comparado co deseño que requires que haxa, inda que sexa a unha escala pequena, un carpinteiro, unha serie de proveedores, materiais onde almacenar, isto era como máis inmediato. Entón, decidín facer un proxecto que mesturara un pouco a experiencia que xa tiña en torno á cerámica con unha serie de debuxos. Recopilei platos antigos que recollín de diferentes mercadillos e aplicáballe estas calcas. Este era un pouco o resultado. Outra cousa que me parece moi interesante do debuxo é que en realidade pode tomar un montón de formas porque calquera soporte que poda ter un debuxo é susceptible de facer un traballo de ilustración. Un campo evidente é a ilustración infantil e todo o tema de álbum ilustrado. Estas son imaxes de diferentes proxectos que fixen por aquel momento. Comecei a presentarme a concursos, que é algo que sempre recomendo a xente que comeza, porque é unha maneira de poñerse un obxectivo, de ter unha data. Os concursos, o máis probable é non gañalos, pero é unha maneira de ir desenrolando o teu traballo, creando como un portafolio, algo que podes despois ensinar e tamén vas construindo como un estilo. Outro dos poderes da ilustración é esta capacidade que ten de transmitir ideas complexas nun único golpe de vista, e incluso a veces chegar onde as palabras non chegan. Debuxando, chego a plantexarme facer este proxecto, o Corpo de Cristo, que se dá neste contexto, neste momento que estou un pouco de búsqueda, que comezo a tomar conciencia de que o deseño en realidade foi unha decisión que tomei un pouco condicionada polo que na casa se pensaba das cuestións artísticas, pero que non me gustaba de todo. Entón, decido seguir probando sorte ca ilustración. Este momento de búsqueda laboral tamén se dá como un momento de búsqueda persoal. E comenzo a ler libros, ensaios de psicoloxía, atopome con este libro, El drama del niño dotado, que un pouco a idea que defende é que a nosa infancia ten unha repercusión directa na vida adulta, todos os traumas, as feridas que podemos traer da infancia teñen unha repercusión na vida adulta, e como tamén os nenos, con tal de garantirse o amor dos seus pais, son capaces de adaptar, de coller calquel papel, de adaptarse ás circunstancias que haxa na casa sen un tipo de cuestionamento, porque tampouco ten esa capacidade un neno, de cuestionar nin de comparar con nada. Entón, puxen este testiño de la experiencia nos enseña que en la lucha contra las enfermedades psíquicas solo disponemos a la larga de una sola arma, encontrar emocionalmente la verdad de la historia única y singular de nuestra infancia. Total, que me sentí como moi reflexada, moi identificada e pensei que tiña algo que contar. Así que ata ese momento non era lectora de cómic, pero comecei a facer unha investigación e topeime con unha serie de autoras
que xa viñan facendo novela gráfica autobiográfica. E o común denominador dos libros que máis me chegaban eran que eran mulleres e normalmente tamén tocaban algún tema, algunha problemática familiar dentro da estrutura familiar, obviamente, e ademais que estaban silenciados, non? E, bueno, coñecer estas historias fixeronme, tamén me animaron a que eu tamén podía tentar contar a miña. Para quen non coñeza o Corpo de Cristo, pois é unha historia que eu defino como autoficción, onde o tema principal é a locura e como esta irrumpe nunha familia onde é a nai, a que está afectada recibe un diagnóstico dunha enfermidade mental grave, na que ela non se sinte identificada, non? Se sinte moi incomprendida, tanto pola parte tamén na casa, polo seu marido, que tenta constantemente facela cambiar de idea. Ela ten a sensación de que hai unha presencia, como un demo que a persigue e lle fai dano, pero o seu marido tenta facela cambiar de opinión e o entorno médico, o psiquiatra, tamén intenta como erradicar esas ideas a través da medicación, pero ninguén escoita que hai detrás de todo iso, non? Ninguén pregunta se algunha vez se sentiu antes perseguida ou se alguén acosou, simplemente intentan ataxar a través da medicación o que sucede. Entón, volvendo ás referencias, máis lecturas, Virus Tropical, que é dunha autora colombiana que se chama Power Paola, que tamén emprega este medio para contar a súa vida, Persépolis, que probablemente xa coñezades porque é moi popular, e, bueno, tamén outros medios como Hermano de Hielo, que é unha novela, ou incluso referencias do cine, non? A película de John Cassavetes, Una mujer bajo la influencia, que é o retrato dunha ama de casa con 2 fillos que tamén se ve sobrepasada. Non sabemos moi ben por qué, pero parece que esta ama de casa casi sinta o fogar como unha prisión, e todo o entorno intenta tamén como aplacala, non? Intentar que esa locura que empeza a asomar silenciala a calqueira prezo. O, bueno, tamén o libro de Delfín de Vigán, Nada se opone a la noche, onde tamén é un traballo autobiográfico, onde ela fala do caso de locura da súa nai e como isto afecta a familia e a historia familiar que, bueno, un pouco pode vir a explicar como actúa como desencadenante da enfermidade posterior, non? O Lejos de los árboles, que é un documental que se fixo en torno aos anos 70, que fai un percorrido por España, un pouco retratando un país moi arraigado todavía nas súas tradicións populares, das que naquel momento queríamos como ver, como xa era parte da transición, como desvencellarnos de toda esa parte da tradición e vernos como un país en progreso, pero que, sin embargo, seguía todavía moi anclado aí. Na parte gráfica, isto, por exemplo, é algo que sempre ensino cando vou ás bibliotecas, servíronme moitos referentes de debuxantes que debuxaban dunha maneira moi sinxela. Tiven como un pouco que sobrepasar esta idea do que é debuxar ben e mal para velo como unha forma de expresión e que ás veces uns poucos trazos son suficientes para expresar unha idea, non? Como, por exemplo, o caso do traballo de Juanjo Sáez, que non pon nin siquiera rostros a esas caras, non hai unha expresión e, sin embargo, o seu traballo é tremendamente emotivo. Ou o caso de Felipe Almendros, que este sí que me inspirou moito para facer a primeira versión do Corpo de Cristo, que era únicamente a liña, e onde eu usaba tamén moitos espazos en branco. Pois como a veces un debuxo moi mínimo tamén nos sirve para contar unha idea, e creo que iso é importante cando imparto os talleres, que os rapaces non se cuestionen, non se comparen, senón que simplemente, deixen sair as súas ideas. Tamén teño moitas influencias da ilustración, sobre todo ilustradores que teñen a nivel conceptual unha maneira de representar sinxela, pero que son capaces de sintetizar ideas complexas, non?
Bueno, un deles é Saul Steinberg, que é un ilustrador, bueno, un clásico xa, non? Roland Topor tamén se define polo mesmo, unha maneira de debuxar con unhas ideas moi contundentes, ou Lucy Gutiérrez, que é unha autora contemporánea, que tamén sigue esta liña, non, de traballar con formas sinxelas e ideas contundentes. Sobre o proceso, cando comecei, esta é unha folla, unha páxina dun caderno, eu tiña como, bueno, sí que foi unha nena que debuxeu moito de pequena, pero tive un período de anos que casi non debuxaba. Entón, cando me puxen a facer o Corpo de Cristo, digamos que as habilidades que tiña estaban moi limitadas. Así que tiven que, bueno, que usar esas capacidades, as que tiña, como o recurso do que dispoñía e tamén ver como desas limitacións construir unha linguaxe propia, non? Un estilo. Entón, sempre defendo o cuaderno como espazo onde volcar todas esas ideas sen ningún tipo de complexo, sen pensar quen o vai a ver, sen pensar se está ben, se está mal, e darlle tempo, e aí ao final é onde salen as páxinas finales. Hai que ter aí como unha confianza e que todo ese traballo nos vai a levar a algún lugar, e se confiamos, ao final sempre acaba saindo algo. Igual non exactamente o que temos na nosa cabeza, pero sí algo que vai a servir como vehículo para contar a nosa historia. Esta é unha páxina final do Corpo de Cristo, da primeira edición, e algunhas das viñetas xa estaban tal cual nestos esbozos tan vagos. Pero, sin embargo, a min serviume esta maneira de debuxar para contar o que quería contar. Esta primeira versión a fixe nun iPad, digitalmente, todo con un lápiz digital, e, sin embargo, despois na segunda versión sí que quise como desenrolar moito máis, pero, bueno, sempre iso, que ter esta idea clara de que é importante soltarse, non cuestionarse e ir facendo, non? Porque ao final incluso os grandes artistas tiveron que comezar por algún lado e non nacemos todos como virtuosos. Bueno, algunhas páxinas máis, esta é a primeira, que eu parto dun informe do psiquiatra para un pouco, era como a folla que eu tiña, porque na miña propia experiencia vital o tema da enfermidade da miña nai era un tabú, entón nunca ninguén me explicou que pasaba, que lle pasaba. Entón, digamos que este era como o documento que explicaba mínimamente, e co tempo podo ver que tamén se pode ser moi crítico co contido desa páxina, pero sí que me serviu para rascar un pouco máis e indagar, para buscar información, sobre todo. Máis páxinas onde vedes, como comentaba antes, que hai moito espazo en blanco. Algúnas páxinas no traballo actual se conservaron prácticamente igual, ou algunhas ideas. E ao principio, a maneira que tiven de traballar era como facer historias curtas entre unha, dúas, tres páxinas autoconclusivas, porque tampouco tiña como a capacidade de narrar, de facer unha narración longa, non? Entón, iba debuxando, e cando tiña xa unha cantidade considerable de historietas, o que facía era ordenalas, e xa nese orden xurdía unha narración en si mesma. E despois, nos ocos ou nas posibles preguntas que se xeneraban entre unha historia e outra, pois aí daba lugar a seguir construindo, seguir facendo máis páxinas. Pero foi como a maneira que nese momento atopei. Vale, sobre as temáticas. Unha idea que tiña moi clara dende o principio foi a portada, non? Que esta imaxe dunha virxe que toma unha pílula en lugar da comunión, e o título que acompaña, que é o Corpo de Cristo. Que aquí un pouco a miña intención era facer un paralelismo entre
o dogmática que pode ser a religión e como a psiquiatría, en moitos casos, cando ofrece a medicación como única solución, sen ter en conta o pasado da persoa, as súas circunstancias, pode ser igual de dogmática, non? Entón, gustábame esta idea, que creo que é unha idea central en todo o libro, e que estivera presente, bueno, desde un primeiro momento. Para que comprendades un pouco o que conta o Corpo de Cristo, vou a ler este testiño que é dun libro de relatos de Margarita García Roballo, que se chama Primera Persona. No es que mi madre estuviera loca, no exactamente, pero padecía un desequilibrio que nadie encaraba como tal. Ella menos, y sufría mucho. Sugerir a un psiquiatra o un psicólogo en el contexto en el que crecí era lo mismo que mandarla a la hoguera en plena Inquisición. Entonces iba a la iglesia. Se refugiaba en sus rezos y sus cantos plañideros, y en el cura de turno. En la iglesia encontraba sosiego, decían. Pero, ¿por qué necesitaba sosiego? ¿Qué era lo que la atormentaba? El diablo. Lo bueno de la iglesia es que tiene respuestas tajantes e indiscutibles para todo. Ahora sabíamos que si mi madre lloraba o gritaba o hacía un bulto en el piso, era porque el diablo la estaba acercando. Le decía cosas al oído, la molestaba. Pero si ella conseguía estar conectada con Dios todo el tiempo, el diablo ya no le quedaría espacio para atormentarlo. Bueno, para mí en este texto define moi ben a situación que conta o libro, que é moi cercana a isto, e tamén como a religión, a pesar de que ten partes que son moi cuestionables ou intolerables, tamén tivo ten para moitas persoas esa función de espazo de sosiego, de protección, incluso de poder expresar esas ideas sen sentirse xuzgada. Antes falaba dos referentes, tamén para min foron moi importantes os referentes fotográficos, este de Xurxo Lobato, un pouco para empaparme deste imaginario da Galicia na que poderon vivir meus pais, dos anos 50, dos anos 60. Esta documentación foi importante. Por exemplo, este traballo é de Ana Turbao, que é unha fotógrafa catalana, pero que pasou uns anos en Galicia, e documentou, dende traballos de meigos e meigas, tamén estivo no psiquiátrico de Conxo, documentando o que pasaba ali dentro. Estas fotografías a mí me achegaron un pouco máis a esta realidade que coñecía, pero xa non a coñecín no seu esplendor, non? O traballo de Transtempo de Margarita García Roballo, que é excepcional. Digamos que esta indagación tamén me reconciliou un pouco ca religión, que, como dicía, inda que ten partes que me resultan inaceptables, sí que se conseguimos como abrir un pouco máis a mirada e poñer as cousas en contexto, inda que a ollos de hoxe pode ser algo do que nos avergoñemos, tivo unha función na nosa historia, non? É unha función importante. Algo que me fixo cambiar tamén este punto de vista foi un ensaio que se chama Poseídos. De feito, quero ler tamén un testiño deste libro. Vou a coller o móvil un segundo. Este ensaio foi feito por psiquiatras galegos, creo que nos 90 ou principios dos 2000, e fala un pouco disto, non? É unha crítica como dentro do sistema psiquiátrico da necesidade de escoitar os pacientes e de non despreciar as súas crenzas. Entón, cando leín isto, sobre todo vindo do mundo da ciencia, todavía como que lle deu máis credibilidade a unha intención que eu xa tiña vivindo a situación dende outro lado como un familiar que acompaña, en o meu caso, a miña nai, non? Entón, quería lervos como, testiño que está na parte de atrás do libro, porque me parece como, moi interesante. O libro chámase Poseídos, ensaios de etnopsiquiatría gallega. Os autores son varios, pero os principais, Marcial Gondar,
Emilio González. E di así: los médicos no deben ser fontaneros, los enfermeros no son tuberías. El denominador común de estos ensayos es el de reclamar para los pacientes la condición de cuerpos que piensan, que desean y sobre todo que hablan de diferentes maneras dependiendo de la cultura en que se inserten. Si el sanador desconoce o infravalora el hecho de que las personas que atienden viven instaladas en una cosmovisión, muchas veces discordante con la que acompaña al discurso científico, está desperdiciando la oportunidad de abrirse a un trato terapéutico efectivo. En el campo de la salud mental en Galicia, esta exigencia debería ser irrenunciable. Aires, mal de ojos, aparecidos, poseídos y cuerpos abiertos, brujas, diablos y santos, ajos, cuernos de escarabajo y figas, encierran significados culturales que necesitan ser descodificados por el curador si pretende que el monólogo a dos con su paciente se convierta en un auténtico diálogo. Bueno, isto é. Entón, bueno, pois sí, creo que é importante, non? Pois, por exemplo, para min chamábame moito a atención a procesión do Corpiño de Lalín, non? Que ata os anos 60 todos sabemos que se facían ali exorcismos, e como dicía, que a día de hoxe é algo que pode avergoñarnos, non? De como se facía iso, pero que igual, como decía o texto anterior, suxerir ir a un psiquiatra era como pensar que mandarte a Inquisición, non? Ou quizá non era tan sixelo acceder a ese psiquiatra, a ese médico. Entón, bueno, pois era o recurso que había, incluso entendo que podía ser liberador para moitas persoas ir ali e expresar esa locura, se era berrando, pois berrando. Igual estas persoas o resto do ano estaban casi como encerradas, entón creo que hai que entender que o tema da saúde mental, sobre todo cando xa falamos de enfermidades graves, é algo que históricamente é un tabú e que estivo moi mal visto, asociado a xente violenta, perigosa. E claro, que vimos dai, todavía non estamos tan lonxe desa realidade. E bueno, pois creo que é interesante como ter esa mirada máis aberta. Bueno, outro rito moi famoso, non? Santa Marta de Ribarteme. Tamén me fascina como nestas tradicións, como a morte e a vida, como a festa e estes actos funerarios se tocan moitas veces, non? Como o campo da festa suele estar ao lado do Campo Santo. Creo que aí se encerran como un montón de significados. E como a día de hoxe temos unha sociedade que tenta non mirar a morte, pois mesmo os tanatorios son como espazos moi asépticos, apartados das cidades, como que eso simbólicamente tamén fala por si mesmo de como queremos ter esa realidade todo o rato afastada, pero antes estaba moi integrada na vida e bueno, é para pensalo, non? Que cal é a opción máis equilibrada. Voltando un pouco a como non fai tanto todo este tipo de crenzas estaba moi presente, pois indaguei moito sobre, casos, por exemplo, deste o das nenas de Garabandal, en Cantabria, que no ano 61, pois dicían que vían a Virxe. Eran 4 nenas e dicían que veían simultaneamente a Virxe. É un caso moi curioso porque está moi documentado gráficamente. Pola televisión, fotográficamente, iban tamén como xente, excursións, incluso de todo o territorio nacional, pero tamén de fora de España, a ver estas nenas poseídas pola Virxe. Que a día de hoxe, igual, non sei, non sabemos, igual tomaban o fungo este que sai no centeno, un cornezuelo, estaban aí alucinadas en un viaxe psicodélico increíble, non sabemos. Aí sempre queda o misterio. Estas eran elas, non? Despois, sí, máis fotografías desta Galicia rural e toda a súa tradición. Por outro lado, o libro levoume a indagar moito en torno ao mundo da psiquiatría, o mundo do trauma, tamén movementos
antipsiquiátricos, movementos máis humanistas, en definitiva, moitas maneiras de ver e entender a saúde mental. Que, por sorte, é un tema que está enriba da mesa, sobre todo cando falamos máis de depresión, de ansiedade, de estrés. Sabemos que é habitual, que cada vez podemos compartir de forma máis aberta se vamos a terapia, pedir axuda a un psicólogo, xa non é unha vergoña, e iso é maravilloso. Pero cando falamos de trastornos máis graves, como pode ser a psicose, pois aí todavía hai moito que facer e hai moitísimo descoñecemento, non? De feito, penso que siga a ser complexo cando irrumpe un caso así nunha familia, tamén para a familia saber como acompañar, porque o que nos sale a priori cando alguén di, por exemplo, que se sinte perseguido ou que alguén o espía a través de internet, ou que os veciños queren facerlle dano, ou cousas que a priori sonan como rarísimas, pois é intentar facerlle cambiar a esa persoa de opinión. Pero xustamente iso non funciona normalmente e pode incluso empeorar moitísimo as cousas. Unha das realidades que se mostra no libro é como tamén, como familiar, é difícil incluso acceder a esa información de como facelo, non? Porque nas consultas dos psiquiatras falta moitas veces esa humanidade de escoitar. A veces non é máis que vai un familiar ali a pedir axuda, escoitalo e intentar darlle como unhas pautas básicas de como falarlle a persoa. Bueno, total, que nesta búsqueda, por exemplo, un libro que me influenciou un montón foi Trauma e recuperación, que fala como superar as consecuencias da violencia, pois fala moito das violencias intrafamiliares e como moitas veces estes delirios poden ser unha resposta a un trauma da persoa de ter vivido unha situación extremadamente violenta que hasta resulte impronunciable e o mecanismo que ten a nosa mente para sobrevivir a esa experiencia é crear un relato máxico, non? Igual, en vez de culpar o alguén da familia que lle fixo moitísimo dano, pois xa non é o seu pai ou a súa nai, senón que é un demo. E tamén é interesante un pouco non ver por exemplo, a historia que podo contar ou a miña historia como un caso illado, senón que é algo que se dá de maneira máis recurrente do que podemos pensar. Moitas veces esta violencia dáse dentro das familias, o que fai que aún encima permaneza silenciada e que é un segredo que garda todo o núcleo familiar pero nunca sai afora. Entón, isto todavía fai máis complexa a situación porque a víctima ten aí como unha tensión entre o desexo de revelar o segredo e a necesidade de silencialo por medo ao rechazo de todo o núcleo familiar, non? E como ve tamén que a xente que foi testigo desa violencia tamén o silencia, entón é complexo. Eso por un lado. Despois, cheguei a outro tipo de libros como este de Living with Voices, que me puxo en contacto con movementos que son moi críticos ca psiquiatría actual, que entenden que a psiquiatría debe abrirse a escoitar os relatos que hai detrás dos posibles delirios, das voces, de sentarse ca persoa e deixalo falar dos seus demos, das súas ideas de xente que a persigue ou todo o que teña que decir, porque aí está moitas veces escondida esa información, ese segredo, o que nos pode levar ao inicio realmente da problemática, non? Porque sí, é un pouco isto, a necesidade constante de indagar para ver onde se inicia esa problemática. Este é un documental que está en YouTube, que vos recomendo, que fala un pouco de todo isto, dun grupo de persoas
que se reúne un grupo de apoio de persoas que escoitan voces, que teñen delirios, e que se reúnen para compartir estas experiencias e non sentirse tan en soidade vivindo isto, porque creo que a locura é unha experiencia caracterizada pola soidade, primeiro porque o entorno non pode sentir o mesmo e despois porque moitas veces vense obligados a non compartilo por ese medo do rechazo. Tamén a Asociación Madrileña de Salud Mental ten un canal en YouTube con moitísimos recursos, con un montón de conferencias en aberto, de persoas que falan de trauma, de medicación e as súas consecuencias, de como apoiar cando é un familiar, como falar, como axudar, como acompañar todo isto, que a min estes recursos, cando os descubrín despois de investigar moito, realmente fixeronme cambiar moito a miña mirada e a miña maneira de convivir con esta problemática, porque outra idea importante é aprender a convivir con eles, porque moitas veces facer cambiar a persoa ou erradicar as súas creencias 100% é casi imposible, entón hai que facer o exercicio as persoas que estamos ao redor de abrir esa mente e de entender que hai moitas maneiras de estar no mundo e todas son válidas sempre que esa persoa non lle perxudique. E, aquí temos as dúas portadas da primeira edición en galego, que ten 48 páxinas, e a actual, que ten 175. Esta é a edición francesa. E, entre unha e outra pasaron 5 anos, e neses 5 anos fixen todo unha búsqueda de evolucionar a miña linguaxe gráfica. Por un lado, está feito con rotuladores e tinta, e por outro lado está a parte textil, como é o caso da portada. Nesta búsqueda eu sempre quería como que houbera un contraste moi claro entre a parte gráfica e o contido, de forma que cando alguén tivera nas súas mans o cómic, lle resultara como amable, como algo colorista, como que a priori é como que apetece lelo, que chama a atención, pero, sin embargo, despois está toda a dureza da historia. Entón, foi un proceso longo de moitísimos descartes, que ao final se ve sempre como a parte máis bonita, pero para chegar aquí houbo moitísimas páxinas que ao final non están. E, xa podedes ver que hai moitísima diferencia entre as páxinas que mostraba antes e o que é agora. Siguen estando todas estas tradicións traducidas no cómico, a esta linguaxe que decidín utilizar. E despois están as páxinas textís, que empreguei sobre todo para enfatizar algunhas ideas, e tamén hai unha parte dun flashback que a historia viaxa á infancia de Adela, a protagonista, e esas son en blanco e negro. Ao principio non tiña previsto que estas páxinas estiveran, pero na casa teño unha colección de arpilleras, que é unha artesanía que ven de Latinoamérica. As que teño na casa concretamente son de Bolivia, e que mestura apliques de tela con bordado, e normalmente representan como escenas da vida cotía. Apetecíame como probar, para ter algo paralelo ao cómic, que foi un proceso moi longo, probar a facer unha das páxinas, que foi esta do altar, a que fixen a primeira, con esta técnica, e gustoume moito o resultado, entonces seguín a indagar no tema textil. Pouco a pouco vin que, ademais, tiña como todo sentido a nivel narrativo, porque, por un lado, as protagonistas, digamos que a costura é un oficio familiar, que xa ven dos avós, que aprende a nai, que a filla aprende a través da nai, que é algo que tamén eu vivín, que tamén se dá da mesma maneira na miña vida. E despois, o tema do textil é algo que está vencellado históricamente ás mulleres, un traballo que ás veces non ten o recoñecemento que debería, que non é un traballo moi ben remunerado, ou que incluso
era ese espazo que, bueno, estos bordados despois nas casas están nos mantéis, están nas cortinas, están nunha servilleta, está como na vida do día a día, pero normalmente non sae da casa, non? E como tamén esta historia vai un pouco de romper esos silencios e de sacar estas temáticas que parece que a veces non ten a suficiente importancia como poñelo fora, pois digamos que tamén o bordado cumple un pouco esta función dentro do cómic, non? O igual que tamén me gustaba esta idea de coser como maneira de reparar, casi de pechar unha ferida, de unir, tamén de reconstruir, de dar outra vida. Bueno, todo eso parecíame como moi poético e que tiña pois todo o sentido. Estas son algunhas imaxes de arpilleras que a mí me resultaron de inspiración. Concretamente son arpilleras chilenas que teñen unha historia moi interesante detrás, que foi que co inicio da dictadura de Pinochet comezaron a haber actos moi violentos no país, como secuestros, asesinatos, encarcelamentos, e houve moitas mulleres que se atoparon pois solas nas súas casas e comezaron a xurdir grupos de mulleres que se xuntaban un pouco para compartir a súa dor, e o medio que atoparon, bueno, isto todo proposto por un artista que se chama Valentina Bone, comezaron a facer estas arpilleras. Por un lado, porque se facía con retais, con roupa bella, era un material que todas tiñan na casa, incluso o fío a veces era de desfacer un xersei. E foi eso, pois unha maneira de facer unha catarse colectiva e, por outro lado, de denunciar o que estaba a pasar. Tanto foi así que moitas destas arpilleras viaxaron fora do país e foi a maneira de que tamén no exterior se coñecera o que estaba a pasar. Xa que os medios de comunicación pois non daban esta información. E unha vez máis, pois pareceme interesante o que comentaba antes de como a costura, que parece en sí pois algo inofensivo, ninguén suspeitou de que un grupo de señoras puderan estar facendo algo subversivo contra o sistema, non? E pareceme pois moi interesante como empregar este coñecemento non solamente pois para o que está pensado en inicio, non? Que aprendan as mulleres a coser, senón que tamén pode ser unha maneira de expresarnos. E despois, bueno, pois esta técnica pasou a outros países de Latinoamérica para representar, pois eso, escenas da vida cotidiana, xa sin ter, bueno, non ten por que estar vencellado a algún acto político, senón que, bueno, xa eran cousas como máis da vida de campo, non? Que, bueno, é un pouco de feito que hoxe estarei dando como 2 obradoiros sobre arpilleras e o que veremos pois será un pouco esta técnica, que ao final non deixa de ser ilustración con tecido e fío. E para rematar, pedíronme un pouco que contara que me aportaba a min como a experiencia de formar parte do programa das bibliotecas creativas. Bueno, para min, como comentaba antes, é un golpe como de aire fresco cando vou aos coles, porque saio da miña burbulla e me atopo cos rapaces que sempre están pois, como cargados de enerxía, creatividade, ideas e ganas de facer, non? Que se lían a calquera cousa que lle propoñes, din que sí. Pero, bueno, que penso que tamén o que eu lle podo aportar a eles pois é esta visión do que falábamos do que é debuxar ben e debuxar mal, que cando son moi cativos todavía non están condicionados por iso, que é unha sorte, pero creo que é unha fase que pasamos todo como arredor a partir dos 10 anos, que sí que empezan como a comparar as cousas que lle gustan e queren facelo igual, incluso como debuxar de maneira realista. Entón, bueno, a ver, creo que está ben como darlle os recursos para que aprendan a debuxar de maneira realista, pero tamén que entendan o debuxo dunha maneira máis aberta, non? Como que se pode facer un debuxo figurativo como moi realista, pero tamén se pode traballar de unha maneira pois máis espontánea ou abstracta, como darlle tamén esa visión, creo que é chulo. De feito, ao inicio dos obradoiros moitas veces facemos xogos de debuxar cos ollos pechados ou facelo ca man esquerda, un pouco para romper esa barreira.
bueno, que era un pouco o segundo punto que teño aí, como do valor do xogo, non? Como romper este pánico que ás veces nos dá o papel en blanco a través de algún xogo, pois axuda un montón. Despois tamén o valor que creo que ten o cómic, incluso, bueno, en realidade calquera modalidade artística, como esa necesidade que ten o ser humano, independentemente de que te vayas a dedicar ao tema artístico profesionalmente ou non, de expresarse, que eso creo que é superimportante. E que eles vexan aí como unha ferramenta para contar o seu día a día, pois pareceme como útil para a vida, é algo que nos axuda a vivir como persoas, non? De feito, para min tamén me sorprende a veces cando vou a coles que están no rural, pasoume unha vez que os nenos, claro, de repente mostraronme a mí a súa realidade que para min, vindo da cidade, era moi allea e me hacían preguntas como que cantos porcos tiña, que facían historietas sobre o parto da vaca, ou pois que iban a pescar pola tarde co seu avó, ou preguntábame como que lles axudara a facer un tractor ou calquera ferramenta como do campo. Eso tamén é bonito, como, bueno, ver outras realidades, non? Que en realidade están moi preto. Outra cousa que me gusta, que creo que é bonito, é poñer o valor nunha sociedade que temos tan consumista, no valor de facer e non tanto no de mercar, non? Eso o vexo máis cando facemos os obradoiros de bordado, de arpilleras, que eles vexan que poden facer cas súas mans, pois por exemplo, algo que poden despois agasallar, creo que é bonito, non? Como que eles aprendan que cando, pois a mellor, non sei, que queren facer un xoguete ou que as súas ideas as poden materializar por si mesmos. E incluso como que vexan os materiais que teñen ao seu alcance, que poden ser considerados lixo como unha prenda de vestir bella, pois son en sí mesmos materiais, non? E máis hoxe en día que cada vez o lixo está en máis e máis cantidade, e creo que é interesante como darlles esa outra mirada de que teñen a capacidade de facer e de convertir as cousas, incluso cando empregamos cousas bellas, tamén esas cousas teñen un valor en sí mesmo polo valor sentimental, a memoria que pode estar aí depositada. E despois, tamén en torno á costura, pásame que nos obradoiros, moitas veces cando vamos a coser, moitos xa saben. E xa saben porque lles enseñou a súa avoa, porque a súa nai fai ganchillo, e de repente, como que ese coñecemento que ven da casa e que normalmente non está no currículum, no programa escolar, está posto en valor. E iso para min tamén é como importante, e eles mesmos vexo que de repente cobra outro valor ese coñecemento, non? Sí, pareceme bonito, como que non todo o que pasa pola academia é o único que ten valor, senón que todas esas tradicións que nos transmiten na casa, pois tamén o teñen. E son unha ferramenta e un coñecemento máis que valioso. Nada, isto era o que vos quería contar. Non sei se tendes algunha pregunta, pois estou aquí.